caso aos compañeiros do IES, Ramón Cabanillas, a Jorge Pérez e a Duarte Correa, que veñen do IES Ramón Cabanillas de Cambados, probablemente, ademais de seguir a Cambados, pois a facer algunha ruta do viño ou a encontrarnos coa poesía de Cabanillas, e agora pois tamén imos poder ter un novo percorrido a través deste proxecto Xocambados, é un traballo interdisciplinar. Jorge é de Bioloxía, Duarte é de Xeografía e Historia, creo que había tamén algunha docente de Lingua Galega e Literatura, porque formaba parte dun proxecto. Formaba parte dun proxecto que tiña o centro. Jorge, dicíame antes Duarte, así comentando, que Jorge mesmo está refacendo parte do proxecto que está no blog en Xocambados. Duarte, e como vos comentaba, bueno, ademais de ser profesor de Xeografía e Historia, é compañeiro de da CIGA, até non hai moito tempo estivo na súa executiva, neste momento segue sendo delegado e tamén colaborou, grazas Duarte por esa parte, na elaboración e na posta en marcha destas xornadas. Entón, pois nada, cando queirades. Bueno, boa tarde, e o noso obxectivo é darvos a coñecer pois unha experiencia que, collendo palabras que decía Paula na presentación da súa experiencia, para nós o máis positivo que tivo foi que nun ano tan complexo como foi o curso pasado, permitiu que o alumnado fixera algo totalmente distinto. É dicir, un curso no que estaba prohibido sair do centro, nos conseguimos un proxecto que era para tres grupos, liar nel aos 370 alumnos e alumnas do centro e liar a maioría do profesorado, no? No caso do Departamento de Xeografía e Historia, nos xa levábamos uns anos tratando de colaborar con outros departamentos, pero basicamente o Departamento de Lingua e Literatura Galega, o Departamento de Filosofía, e hai que dicilo, foi unha idea do Departamento de Bioloxía e Xeoloxía, unha idea en concreto de Jorge, a de ter esta participación, que o obxectivo que se marcaba era dar a coñecer Cambados a un alumnado que o alumnado do noso centro temos un núcleo fundamental que pode ser aproximadamente o 80% que é do propio Cambados, pero temos outros que proceden de outros centros de outros concellos, e entón que descoñecen realmente o que é Cambados. E entón eu creo que o conseguimos. Agora quen vai levar o peso da exposición é Jorge, despois diredes vos si pensades que é algo que vos poida parecer interesante ou non. Nos si, o que quedamos pois satisfeitos é de que conseguimos que o alumnado hoxe lembre iso, influenciado basicamente polo curso no que estivemos. O mellor é certo que noutro curso, nun curso normal, pois non conseguiríamos que absolutamente todo o alumnado pois lembre é dicir, con alegría esa participación que tiveron no medio da pandemia. Bueno, pois vou eu, entón. O que pasa é que despois da charla do compañeiro non sei eu deixouno tan alto. Bueno, Xocambados parte dunha idea moi sinxela, que é traballar cos de segundo de bacharelato. Eu desde a xeoloxía e Duarte desde a Historia de España. Entón a cousa foise liando, liando, vale, e acabou enredado todo o instituto, profesorado, alumnado e demais. Vamos a ver pouco a pouco, vale. Partimos da base de que xa tiñamos certa resistencia de actividades extraescolares e complementarias. De feito, no protocolo dese ano non figura nada. Busqueino, eh? O deste ano trae algo, pero do dese ano non trae nada. Solo había referencias indirectas en medios de que non se podían facer actividades, pero normas en branco e negro non. Vale, se buscades non as hai. É verdad que todos os centros anularon todas as excursións, visitas, saídas e demais, pero oficialmente non hai nada, vale? Entón, bueno, empezamos ca idea do run run de facer unha actividade, de sair do centro, pero sobre todo era xogar tamén coa seguridade sanitaria, é dicir, non podíamos sair ao tolo porque podíamos ter problemas e resistencias tanto de profesorado como de De compañeiros, de profesores, de pais, etcétera, etcétera, que poden decir: "Ei, non fagades isto, que vai a ver a quinta, 19ª ola". Eu son partidario de facer saídas, creo que é algo importante, sobre todo saídas non só de bioloxía, de ir a un parque natural. É dicir, se pode ir a un parque natural, pero ver o patrimonio histórico, artístico, cultural, é dicir, debe dicir, sair ao museo de ciencias naturais sen facer algo máis, eu non entendo ese tipo de saídas. Sempre necesito que haga algo máis. Entón, bueno, por ir apurando, que vamos mal de tempo, entonces na nova normalidade, que está publicitada por todos lados, se pode sair do centro? Que esa é a pregunta, esa é a idea. É dicir, nesta nova normalidade podemos sair con seguridade ou temos que poñelos nunha burbulla e sacalos, non sei como decilo. Entón aquí vai directamente a eso. Se voltamos ao vello ou seguimos con esta inseguridade e demais. De feito, de unha foto a outra hai 3 semanas. Iso é entroido no instituto, cos profesores, na sala de profesores. Isto é en marzo. É dicir, antes da pandemia e despois. É así. Entón, non podemos volver a eso, por seguridade sanitaria, demais, distancias, bla, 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 pero sí se pode sair. E, de feito, loitamos para facelo e o conseguimos. Non sei se tivemos éxito de todo, Duarte máis optimista que eu, pero bueno, porque hai cousas que se poden mellorar, se poden integrar mellor outros departamentos, ao final moitas das tarefas e das actividades que vamos a ver están centradas en xeoloxía, nin siquiera en bioloxía, porque polo que sexa esqueceuseme, en historia e xeografía. Entón, partimos dunha base, dun entorno que ten moito componente histórico, xeográfico, cultural, é dicir, pero eso pasa en calquera vila. Se buscas, atopas. Se claro, non atopas unha pedra de fai 5000 anos con valor histórico celta. Son biólogo, sinto, eh? Se alguén está que me tire despois un boli. Pero sí que podes atopar outros patrimonios, por exemplo, un bosque de ribeira, etcétera, etcétera, que se pode aproveitar. E sempre hai algún muiño, algunha cousa, algunha estructura que se pode aproveitar, da igual o centro. É dicir, ademais, xogo unhas cervexas con que sexa, que somos capaces de facer unha ruta en calquer centro. É dicir, sería un primeiro roteiro que desde antes da epidemia, desde antes da pandemia, vale? Aquí hai que facer unha puntualidade que nos ganou pola man a directora e a de galego, que fixeron unha saída xusto unha semana antes ao mariscar. Vale, entonces, eso é unha mentira, vai quedar aquí entre nós, vale? Porque senón Lorena mata mo luns. Entón, bueno, vai quedar aí. Entón, como además tiñamos outra cousa que nos metimos no de 21 días en galego e máis, que había moitas actividades, fixéronse máis de 75 actividades, é dicir, leváronse a cabo todas as que se planificaron, foron feitas. Temos cantidades industriais de vídeos, audios, blogs, etcétera, etcétera. Pois nos metimos así a patiña, dicendo: "Vamos a facer isto a ver si sae". Ben, aí no proxecto Vento nas Velas, que é o noso, entón, bueno, vamos a facer a proposta. Entón, a proposta en principio é segundo bacharelato. A ver, é meter a patiña, non? En plan, se vai, vai, se non vai, pois, aí quedamos. Entón, bueno, aquí tedes o de 21 días, creo que xa sabedes o que é, así que non vou a explicar, non ten sentido. Pero basicamente plantexábamos esa idea, facer con un componente tecnolóxico utilizando códigos QR, é dicir, é unha bitácora e poder ir enlazando unhas rutas autoguiadas a través da vila. Isto vai partir da miña asignatura de xeoloxía e continúa cada historia, que son os que van a facer o componente, é dicir, os chavales xeocalizan os puntos e construen unha información histórica de cada punto. Entón, aquí vou a facer unha salvedade, aquí non é solo nós, estos solo son algúns dos profes, vale, dos 42, podemos decir que casi os 42, ou 45 que éramos o ano pasado, participaron de alguna maneira, é dicir, non hubo resistencias, todos deberían ter ganas de salir, debe ser que 2 anos de confinamento motivan a xente para sair. E a cousa líase. Porque claro, gusta a idea a xente, e aquí, bueno, podo levar os de primeiro, bueno. Podo levar os de segundo, pues bueno. Entonces acabamos enredando a todo o mundo, incluso os do ciclo superior de vitivinicultura, que é o que temos no centro. De feito, esas son as profes de latín, ou de filosofía, inglés, esos son os de ciclos, é dicir, ao final acaba enredado todo o centro. Pero claro, eso supón un problema logístico. Como saen do centro? A donde van? Van todos na mesma ruta en procesión 300 personas? Entonces temos un problema. Entonces toca unha fase de deseño. Partimos dos puntos que xeolocalizan os meus alumnos de xeoloxía, norte e sur. Estes dos puntos quedan moi lonxe, vamos a descartalos, nos quedamos cos que están no casco urbano, que serían estos de aquí. Vale? Entonces, a partir de aquí, esto está localizado en Google Maps, pero vamos a irnos a unha plataforma libre que é Maps.me, que se pode ter no móvil, é unha aplicación que necesita internet, etcétera, pode levalo, eu é a que levo de viaxe moitas veces porque non require internet, non marca posición, non, e demais, é totalmente gratuita. Esta relacionase con tamén unha plataforma web que é OpenStreetMap, que ademais é colaborativa, permite que a xente debuxe, podes poñer ti o que queres, literalmente. É como unha Wikipedia pero de mapas. De feito, eso no instituto, aquele é o Pazo de Fefiñáns, entón xa temos un eixo de colocación dos puntos. Entón, temos todos os puntos de norte a sur. Claro, de aquí a aquí hai 45 minutos, é moito tempo, vamos a facer dúas rutas. Unha ruta que sale do centro cara a norte, que está aí en amarelo, que é unha ruta cortiña, e unha ruta cara a sur, moito máis longa. A ruta norte vai a ser para os pequechos, porque se cansan antes, porque ao final un rapaz cánsase, e a ruta sur, que é a máis longa, vai a ser para bacharelato, cuarto da ESO e ciclos. Estes puntos de aquí son os puntos xeolocalizados, vale? Entonces aí vai haber unha serie de tarefas que van a ter que facer nese punto determinado. Todo isto vai cunha bitácora que creamos en Xeocambados, chamase así, é fácil de localizar. Nesta bitácora vamos a ir poñendo todas as entradas deses puntos con información, pero non coas tarefas. É dicir, vai a ser algo así. A información e xusto ao acabar a información aparece por onde teñen que seguir camiño. Pois tes que ir por tal avenida, ata aquí, torcer a dereita, aquí te paras, e tes este código leva á seguinte entrada da bitácora e dache información dese punto. E así van indo dun punto a outro. De feito, aquí temos a ruta B, saída, parada 1, parada 2, parada 3, isto é o blog, non? Todos os que se algún traballo con blog sabe que esta é a estrutura dun blog, non? É dicir, ti empezas no Ramón Cabanillas e acabas chegando ao Ramón Cabanillas despois de facer a ruta. Tanto a ruta A como a ruta B. A ver, a ruta A, como son os pequechos, aí vamos a andar con cuidado, vale? Entón, esta sería a entrada normal de Xeocambados, con información, fotos, sobre todo información. Non hai tarefas, as tarefas van a levar en papel, para que ningún fago listillo vaya, non, tes que chegar ali e dir que che pregunta. Oblígate a ir. E aquí temos bueno, a ruína de Santa María do Ozo, que é o cementerio de Cambados, non? Gótico mariñeiro, según pon o propio blog do Concello de Cambados, eh? Eu preguntei a varios historiadores, saben o que é o gótico mariñeiro? Por agora non, debe ser algo local. Albariño, gótico mariñeiro. Os códigos foron creados nesta plataforma que permite crear códigos de cores, con formas. A ver, nos creamos todos iguales o típico código, pero permite establecer imaxe, personalizar o diseño, poñer de cores, pos ali o enlace, ademais de permite descargar con alta calidade, o sea, podes facer o que queiras. É totalmente gratuita, poñer o enlace, listo. Tardas 0, Entonces, a primeira ruta, que chamamos a ruta da seca, porque vai pasar por o muiño de aquí, o muiño de marea da seca, entón, a ruta da seca, é a ruta que van a facer os pequenos. É unha ruta que vai durar 2 horas e media. A ver, vamos a facer unha paradiña para descansar, para tomar un bocadillo, é dicir, e xogar un pouco cos amigos, sempre en grupos pequeniños. Entón, vai ir pola igrexa de San Vieito, Fefiñáns, o Tragobe, despois a zona do Concello, Vai a ir facer un aquí este desvío para visitar a Casa Museo de Ramón Cabanillas, porque somos Museo Ramón Cabanillas, o normal é que vayamos ao Museo Ramón Cabanillas. Se me parece unha parida, pero é que os detalles contan, non? E dai a Fefiñáns, e dai tal. E o calculamos ben, porque de feito chegaron no período determinado, é dicir, foron chegando en grupos. No caso da outra torre, é o grupo é da torre, porque van á torre de San Sadurniño, que está aquí. A ruta non chega aí, porque é patrimonio, non se pode andar escalando nela, e andar, por eso está cerca, pero non. Por eso chega hasta onde se ve, pero non para tocalo. Non? Pasando por o cemiterio, por o Monte da Pastora, e pasando por toda a ruta interior de pazos que hai en Cambados, e despois enlaza ca outra aquí no Concello, e xa esa parte última é común. Sobre todo porque aquí está tamén a casa natal de Francisco Soré. Entón, interesa que tamén pasen por ali, porque tamén é un persoeiro. Ao final, interesa dar a coñecer eses personaxes, non é só o nome dun instituto, é unha persoa. Que a veces parece que poñemos o nome dos institutos, non é unha persoa detrás. Unha vida. Este sería o folleto, presumimos do noso logo. E as rutas son, insisto, autoguiadas, aínda que a ruta dos pequechos vai ter elementos comuns, vale? Por exemplo, enviar as fotos a unha conta de Gmail que se creou, que se chama Xeocambados. De feito, aquí xa veis que fomos poñendo fotos, pero debemos ter como uns 300 megabytes en fotos e vídeos e demais, é dicir, inxentes cantidades. Porque claro, todo o centro, mandando fotos, é un montón de xente. Esta sería un exemplo desa planificación de actividades da Ruta da Seca. Esa primeira actividade son esas dúas estatuas que están en Feviñáns, que seguro que todos pasaron por ali e nunca se fixaron, que se chaman os Balboa. E teñen unha especie de mito, de lenda, de que traen sorte. Entonces, bueno, pois unha das teorías é localizar un Balboa e facerse unha foto. Pois xa te fixaches un Balboa. E non só eso, na fachada da igrexa que hai aí, hai un reloxo de sol que os turistas nunca lle fan ni puñetero caso, porque a foto non é aí. Pero eles teñen que buscar, bueno, a ver, as pistas a veces, como é para primeiro e segundo de esas pistas son un pouco... O sol é importante nesta tarefa. Todos buscan o reloxo, a ver, tampouco vamos a complicarlo, non? Entonces, unha vez que acaban as tarefas neste punto, collen o código QR e saltan o seguinte. E así, sucesivamente. E o mismo para outro grupo. O bacharelato xa lle poñemos algunha pregunta un pouco máis complicada, que se o barroco, a ver, porque xa son cuarto de eso, primeiro e segundo de bacharelato, entón, bueno, primeiro de bacharelato, perdón. Entón, bueno, poden dar un pouco máis. Pero tamén teñen que buscar algunha cousa, por exemplo, de lado da igrexa deste convento de San Francisco hai o que é a biblioteca municipal. Na biblioteca municipal hai unha serie de esculturas de Cervantes e de diferentes cousas, entón teñen que facerse unha foto con algún persoeiro relacionado ca literatura, entón tes que buscar Cervantes ou Alicia no País das Maravillas ou calquera libro que haya por ali. A ver, sobre todo todas as actividades son de xeografía, historia e de xeoloxía, vale? Porque fomos un pouco burros, entón pues, olvidamos a todo o mundo. Vamos a decir a verdade. Esperamos resolvelo este ano introducindo máis cousas. Por exemplo, partes de Ramón Cabanillas ou cos de galego, é dicir, introducir poemas, cousas, algo máis. Traballar tamén con inglés, con matemáticas, é dicir, meter máis cousas, porque pódese. De feito, voy a poñer un exemplo incluso dun profesor que aproveitou para facer cousas. Que ademais veredes o resultado. A min encántame, pero algunha foto non se pode mostrar porque é moi políticamente incorrecto. Entonces, aquí temos, de feito, ese o reloxo que está na fachada, esa foto é deles. Esa foto, moita xente pasa por ali e non se fixa. A inmensa non o van ver. Esta sería ese tipo de esculturas que están nese pequeno xardín, vale? Que seguro pasaron eles por diante todos os días, ou incluso algún vai á biblioteca municipal e non o mira. Entón, hai que realizar a ruta. Xa temos todo montado e hai que sacar a xente do instituto dunha maneira controlada. Entonces, planificamos unha saída, a saída fíxose o 10 de marzo, aí está mal. Entón, os grupos van a viaxar de 5 en 5, con un determinado tempo. Van a ir pasar pola cafetería por se algún ten que repostar, porque se cadra olvidouse traer o bocadillo, e os da ruta van a salir por unha das portas, pola porta norte, e os de cuarto, primeiro bachillerato de viticultura, pola outra porta. Entón, separaos e salindo en grupos, con un espacio dun minuto ou dous entre eles, de tal maneira que en un punto determinado nunca se acumulan máis de tres grupos de cinco. Así, aparte, como é todo aberto, porque evitamos entrar en museos, aposta xa non puxemos ninguna tarefa en museos, para que non entraran. Aínda así veremos fotos que entraron. Pero bueno, que entre un neno nun museo non é malo. Non, a ver, non vai a ser, hai que darlle na man, non entre, rapaz, non, entra, entra. Mira. No caso da ruta de primeiro, segundo e terceiro da ESO, os de segundo de bacharelato van facer de supervisores. Va a ir un de segundo de bacharelato con cada grupo de rapaces. Algún sufriu, no? Algún ten traumas, algún quedou moi avergoñado polo que tivo que lidiar. Pero bueno, aí. Solo unha cuestión, aí hubo un aspecto positivo que falábamos despois, alumnado de segundo de bacharelato que se daba conta do que era aturar a outro alumnado. Entón, que iso tamén foi moi positivo. Entón, a ruta máis pequena é primeiro, segundo, terceiro de ESO, pero van con un alumno de segundo de bacharelato, e cuarto e primeiro de bac e ciclos van soiños. Son maiores, vamos a darlle libertade. A ver, é libertade vixiada, vale? Porque agora veremos como vixiamos. Entón, o que vamos a establecer son puntos de control en ambas rutas, sobre todo puntos conflictivos. Pasos de nacionais, zonas de rotondas onde hai complicación con pasos de peóns, etcétera, etcétera, sitios que podían ter algún problema e demais. Por exemplo, aí temos unha da ruta, e aquí está o cemiterio, estar aquí, hai apenas non hai acera, hai varios profesores. Están aí controlando. Claro, moitos profesores xa van co primeiro grupo ata o seu punto de control, se quedan ali, entón despois, cando fun eu cerrando a ruta, foron comigo acabando a ruta. Por eso aquí aparece Fran nas dúas fotos. Porque Fran foi comigo, entón cando chegamos ali iba comigo, entón claro, pillaron na foto. Pero non que se teletransporte, senón que veu nas dúas. Como organizamos isto? Bueno, cada profesor vai se situar nun sitio, vai esperar a que pase o primer grupo e a que cando termine o último grupo, que faga o que queira. Ou volve po centro, ou sigue ruta, ou vai de cañas. Jefe, vai de cañas. Algún profesor incluso, no momento que queda libre, incorpórase á ruta e sigue ruta cos chavales para facer a ruta, non ten máis. Cando falo de grupos de sitios conflictivos, pois este tipo de sitios. Entonces, bueno, máis ou menos establecimos como catro puntos de control e demais. E aquí vemos como os grupos van separados, máis ou menos. E visualmente podes controlar toda a ruta en esos puntos de control. Así evitas males maiores, problemas e demais. Non só iso, senón que puxemos na sala de profesores un listado para que xente se apuntara a un determinado punto para saber quen estaba donde. Para saber quen tal. Hubo que ampliar a folla porque apuntaste tanta xente que non cabía. Porque, claro, intentaron ir todos e había oito sitios. Entón, bueno, hubo xente que se veu obligada a facer a ruta. Se quería velo, facer a ruta. A única profesora que non foi a un punto de control foi a nosa PT, que foi con un grupo de primeiro, porque como tiñamos unha alumna con autismo, pois ela pediu ir con ese grupo, que o pasou pipa, Esther. Pasou uno de. Os resultados? Bueno, moitas tarefas levan fotografías, algunhas piden que non sexa unha foto destas de turismo, senón que sexa un pouco máis creativa, outras xa eles mesmos o fixeron. Tamén toma de datos, pois cantos pasai de aquí a ali, ese tipo de cousas. E resolver enigmas, buscar cousas nunha fachada que non se habían fixado, estructuras, etc. etc. Por exemplo, esa estatua que está nun medio dunha praza, pasan todos os días por ela, nunca algún dixo: "Ah, pois había estatua aí". Pois sí, home, si, leva aí a tira. Non? Aquí, nos resultados podemos tamén ter desde arte sacra, arte tal, e arte moderna, porque son unha escultura de Manolo Paz, non? Sí? Aquí algún meteuse no Museo do Viño, son menores, pero é un museo, non hai problema. Pero bueno, que entren no museo, insisto, non creo que sea un problema. Por a mí non. Temos resultados de xeoloxía, que é o que eu quero. Aquí temos diferentes rochas utilizando ornamentalmente ou algunhas in situ, como no Monte da Pastora, porque claro, as rochas non só están os xeólogos e os biólogos buscamos as rochas nun monte, as rochas están construindo cousas. Un granito está construindo Fefiñáns. O que é o chan da praza de Fefiñáns, iso é lousa, que é unha metamórfica, outra unha magmática, aquela é unha migmatita. Mármore no cemiterio hai un montón de rochas diferentes, de feito algún véndelle granito e a veces é gabro ou cosas por el estilo, porque non distingue, entonces é máis barato, e, bueno, ese tipo de cousas pasan. Tamén vemos erosión no Muiño da Seca, temos erosión porque de tanto pasar os carros deixaron as rodeiras. Entonces vese a marca dese paso. Aquí me a matar porque vou meterme en cosas de xeografía. Xeografía tanto de ribeira, de costa, de praia, de golfos, bahías, etcétera, etcétera, ría, porque ao final é unha ría, paisaxe urbán, eso nos leva tamén a sectores primarios, é dicir, porque hai pesca, hai o tragobe, que é industrial, temos esa paisaxe de ría con dispersión, etcétera. Bueno, non me meto por aí que me matades, eh? Temos eses camiños que xa non son tan retos como en certas vilas, que claro, que é o camiño que había. Ou a estrutura das propias casas antigas. Eso é o Pazo de Torrado, que tamén é un museo, tamén se meteron dentro, hai fotos, hai probas. Me cachis, castigados. O de Cabanillas está pechado porque ahora van a trasladarlo para outro sitio, entonces se quedaron na porta da casa natal, pero bueno, polo menos foron ata ali. Temos aquí eso, diferentes expresións artísticas, unha estatua de homenaxe a Cabanillas, hasta a Sorei polo 50, como é o Rañeiro, non? O Rañeiro, dicir, porque claro, non só hai esculturas nos museos, tamén hai esculturas cando vas pola calle. E son de rochas. E eso de que hai ao redor son árbores. Teñen nome. Entón, bueno, esas cousas se poden ir utilizando. Historia da arte tamén, o gótico mariñeiro que a mí me trae de cráneo desde fai un ano. Estou maravillado. Tamén entraron en algunha igrexa que estaba aberta. Entonces aproveitaron, algún nunca había entrado nesa igrexa probablemente. Se acaba pasaron todos os días para ir ao Cabanillas por diante e nunca algún. É dicir, se pode entrar a unha igrexa a vela. Podes facer máis cosas, pero podes entrar a vela. Os cristianos fan máis cosas, musulmáns fan e outras non. Sobre todo, a idea é despertar a curiosidade. Vale? Curiosidade pola vila, curiosidade polo patrimonio noso, polas cousas que tes cerca, non tes que viaxar 5.000 km para ver algo. A veces solo tes que camiñar 5 minutos. Aquí en Santiago, non vou decir, pero en outras cidades igual, non? É dicir, tamén fomentar xogar, creatividade. Bueno, a ver, os selfies non teñen moita creatividade, pero bueno, o resto sí. E sobre todo tamén, se tedes compañeiros señais como o que tiñamos en plástica, Cristian, que entonces todos os que pasaron polo seu punto de control foron obrigados a facer unha foto creativa. Entonces, todos os que pasaban por ali, profes incluídos, porque esos son as de ciclo, o sea, de lingua castelán, tiñan que pagar peaxe, e o peaxe era facer fotos. A que teño eu a miña non está posta aquí porque a mí dame vergoña e paso. Pero os compañeros non hai problema en avergonzalos porque así nos botamos unhas risas. En total, xente de aquí e da cola, profesores de educación física, matemáticas, lingua castelán, Duarte anda por ali, nesa foto pillámolo aí, estaba escondido, pero estaba. Originalidade. Canta xente de aquí se fixa nas tapas das alcantarillas? Pois algunhas están decoradas. Teñen decoración, teñen fechas, datas e demais. Eles aí fixáronse. Incluso puxeron 21 días e cousas así, porque como vedes levan sempre a camiseta, porque era unha das cousas que había que levar. E temos resultados que Duarte xa comentou, pero temos resultados tamén en cousas que nos saliron na prensa, co cal os pais tamén se deron conta de que se facía. Creo que a Duarte algún pai o felicitou por fin sacades os nenos do instituto, como se estivéramos ali encarcelados ou unha cousa polo estilo. Isto é noticia do Faro de Vigo. As fotos son do Faro, non son nosas. O sea, mandou un reporteiro para hacer fotos. Tamén a Voz de Galicia, tamén son fotos dese día. Unha das cousas que se pode, por exemplo, correxir, vou ver un segundo para atrás, é facer algunha cousa sobre 8M, porque foi 2 días antes. Entón, eso tamén deberíamos habelo incluído. Estamos tan emocionados que deixamos a metade fora. Prometemos emenda de propósito de emenda. Sobre todo porque intentaremos este ano facer máis rutas, porque, claro, algúns xa fixeron a ruta, entón hai que facer outras rutas. Entón, bueno, a ver si nos poñemos. Jefe, hai que poñerse. Como do 21 días o de Falemos Galego, pois tamén aproveitamos para meter esas doble xogada de 21 días co galego. Tamén os de castelán participaron, cuidado, eh? Pero tamén sale como información dentro de aquí Xeocambados como unha das partes importantes deste 21 días, como a traca final. Non? Todo isto temos no noso blog de dinamización que o leva Edith, que é a coordinadora de 21 días. O blog se chama Poeta da Raza, lóxicamente. O que ela poñe o nome de Fifeñañando, eu non son capaz de pronuncialo. Fefiñaneando. Ves? Un profesional. Coa praza de Fefiñáns, que é onde está ubicado. Exactamente. O que pasa é que eu non, a mí non me sae. Aí temos no blog a dirección dos roteiros e demais de Xocambados. Tamén está o noso Gmail por se queredes preguntarnos calquer cousa, pasamos ou vos axudamos a montar o que faga falta. De un en un. Eso sí, xa para rematar, vale? Deixar ben claro que durante a actividade ningún animal, escultura, humano sofreu danos ou maltratos, excepto este señor de aquí, esta estatua que está diante do Concello, porque é de Ramón Cabanillas. Entón, bueno, emocionáronse, puxéronlle unha mascarilla. Entón, bueno, sufriu sobre todo de amor. Non, anda, é de Cabanillas, pois venga, foto. Había moito alumnado que non sabía que era Cabanillas. E xa demostra moitas veces que vivimos nun mundo, pero por erro noso tamén do profesorado, de non decirlle diante do Concello tedes a Cabanillas, que é o nome do centro. Entón, bueno, a estatua de Cabanillas foi a máis maltratada, pero amorosamente, vale? Non a dañaron. De feito, puxéronlle eles o bozal, e a día de hoxe sigue tendo un bozal que lle van poñendo, non sei quen lle cambia, pero póñenllo. Non o tiña antes, eh? Bueno, moitas gracias pola atención, eh? Estades convidados á nosa vila. Ben de tempo, non?